O vallado das piscinas de Chantada estáse rematando. Como se amosa nas imaxes, a valla que bordeará a zona de baño está posta ao redor de case a totalidade do recinto. Un peche que servirá para separar as piscinas do resto da zona verde que a rodea. Deste xeito, os terreos pasarán a formar parte do paseo fluvial e os veciños poderán facer uso do mesmo durante todo o ano. Voltamos ao recinto de baño porque durante estes días fixéronse varias modificacións. Unha delas foi quitar as duchas para cimentar a zona a nivel do chan, onde voltarán a instalalas. Unha vez feito este traballo, os operarios da cuadrilla de parques e xardíns rematarán a colocación da valla. Un recinto que terá 3 entradas, 2 para os usuarios e unha máis ancha para o acceso con materiais ou mercancías precisas para o mantemento das instalacións. Na zona verde que rodea as piscinas podemos ver que xa empezaron a quitar a valla e para a semana empezarán co recheo de terra ata o paseo. Logo farase a plantación de céspede e por último poñerase o mobiliario, unhas tarefas que o Concello conta ter rematadas para o verán. O noso percorrido semanal polas obras municipais que se están a facer na vila lévanos agora ata a Rúa da Caixa de Aforros. A mellora e decentamento deste espazo tamén lle falta pouco para rematarse, como ven nas imaxes. Xa podemos ver as beiras rúas rematadas e o vial case listo. Lembrar que estas obras deron comezo a mediados de xaneiro. A empresa Obras e Viales de Galicia S.L. é a encargada de levar a cabo os traballos de mellora deste entorno para o que contan cun presuposto base de licitación que ascende a 73.587 euros. Investimento do Concello a través do POS 2011. Unhas obras de humanización da zona nas que se puxo un novo pavimento con diferentes materiais segundo o uso peonil ou rodado. As beiras rúas levan a toquín cerámico e a vía cemento. Por outra banda, habilitaránse 15 prazas de aparcamento na marxa esquerda da rúa, onde cada 4 prazas axardinaranse pequenas zonas que, como vemos, xa empezaron a dotar de mobiliario urbano. Ademais, tamén se repuxo a instalación xeral de abastecemento de auga potable e as restantes que se viron afectadas polas obras.